Lembran o conxunto de Mámoar de Monte Cabeza na Serra do Faro? Hai arredor dun ano facíamonos eco da solicitude de protección patrimonial deste valioso recurso prehistórico. Fora a raíz da denuncia de algúns veciños despois de que os traballos de arado destas fincas afectaran a estrutura destes túmulos poñendo sobre aviso do esquecemento ao que está sometida a zona. O grupo político por Chantada fixérase eco cunha iniciativa no pleno de Chantada para que o Concello buscara a fórmula para a súa posta en valor a través da Dirección Xeral de Patrimonio. No último pleno volveron incidir no asunto. Hai un ano que levamos ao pleno a cuestión de que houbera un atentado contra o patrimonio, porque se lle pasaron os discos ao perímetro das Mámoas. Eso só pasa aquí, porque por Europa adiante estarían ali coidadas e a xente visitándoas e incluso dándolle rendemento á comunidade da contorna. Aquí, pois, como non cuidamos nada do patrimonio, non nos importa, non nos interesa, pois destrozamos o que temos e despois facemos cousas novas que non teñen pé nin cabeza e pois ainda queremos que nos veñan visitar. Pois non sei para qué, para ver a Casa dos Horrores, porque se o que temos de toda a vida non o cuidamos e despois facemos auténticas animaladas, pois non sei que van vir ver, a verdade. Entón, eso xa non é unha cuestión só dos políticos, senón que é unha cuestión de cambio de mentalidade da xente. A xente ten que concienciar que o patrimonio cultural e o patrimonio natural é algo que nos afecta a todos, que o cuidamos todos ou non o imos ter, e non imos legar ás xeracións que veñen despois de nós, que non teñen culpa da nosa mentalidade. E no tema este das Mámoas, despois dun ano machacando e preguntando a ver se fai, se se reúnen, se fan algunha cuestión concreta, pois non se fixo nada, nin se vai facer. Entón, eso tamén dá un pouco a idea. Vale, por unha parte, pois hai unha parte da cidadanía que non é consciente da importancia que teñen unhas Mámoas que teñen milleiros de anos, que están falando da xente que viviu aquí milleiros de anos antes que a nós, que habrá que respetar eso tamén. Ou as propias institucións públicas tampouco teñen a mínima sensibilidade para facer xestións e garantir que eso se coide. Entón, pois, é un pouco como aquilo que puña Dante na porta do inferno, perdede toda a esperanza, porque non, eu creo que eso non se pode tolerar.